Que tal? Moi boas tardes. Pedro Sánchez tenta esquivar os casos de corrupción. Esta mañá no Congreso atacou os gobernos autonómicos do Partido Popular en Madrid, en Andalucía e en Valencia e reafirmou a súa intención de estirar a legislatura ata 2027, pero evitou dar explicacións polas investigacións abertas no goberno e no PSOE. O líder da oposición, Alberto Núñez Feijóo, reclama eleccións anticipadas. Una oposición destructiva, abonada al esperpento y también rendida a la ultraderecha. La responsabilidad de convocar elecciones es suya. Señor Sánchez, ¿es usted también el presidente de la cloaca? No Congreso miraban hoxe desguello o xuízo contra o fiscal xeral do Estado. Álvaro García Ortiz vai sentar no banco dos acusados dun momento a outro. Antes declararon os axentes da UCO que din que borrou as mensaxes e chamadas do seu teléfono e que destruiu o terminal. Él nos comunicó que había cambiado recientemente de móvil. Disculpe, ¿me puede dar el anterior? Y me dijo textualmente que lo había destruido. Destruido es una palabra como, que llama la atención. En Galicia todos seguimos pendentes de Claudia, a borrasca que azouta a nosa comunidade deixa máis dun 100 de incidencias, a maioría na Coruña e Pontevedra. Houbo asolagamentos, caeron árbores, tamén cables eléctricos. E segue chovendo con intensidade por momentos, así que está activado o plan Inungal porque hai risco de desbordamentos. As portas do Nadal estamos todos dándolle voltas á decoración deste ano e se non quere fallar e marcar tendencia, volve con forza o nacemento en todas as súas versións. Tampouco falla, se escolle o Papá Noel, que tamén é tendencia. As cores, as tradicionais vermello e verde. Mira, qué suerte. ¿Cuánto? 20 euros. Hombre. E outro clásico de Nadal é o anuncio da lotaría que este ano protagonizan Vero e Max, que nun paseo polo rastro atopan un décimo enmarcado de hai 30 anos. E a visita sorpresa de Messi a Barcelona non deixa de resoar, provocou un auténtico cataclismo nas redes sociais. A foto que colgou a pé de campo leva preto de 30 millóns de interaccións. O astro argentino deixou caer que quere volver, non só para despedirse tan só, senón que a reacción do mundo fútbol está sendo apoteósica. Claudia, como dicimos, marca en Galicia. Nas próximas horas continuarán as precipitacións. A zona máis afectada pola chuvia será a comarca dos Xallas, Muros, Fisterra ou o Barbanza. Martes 12 de novembro, un día para a historia porque senta no banco dos acusados o fiscal xeral do Estado. É a primeira vez que pasa en case medio século de democracia. Hoxe, Álvaro García Ortiz vai ter que baixar do estrado dos fiscais no que se mantivo en sesións anteriores e vai ter que sentar onde sentan os acusados comúns. Faino despois de escoitar durante esta mañá máis dunha decena de axentes da UCO. María Cheda. Iso é, Marta da Riva, son os axentes que participaron no rexistro do seu despacho e tamén especialmente relevantes os peritos que se encargaron da análise dos seus dispositivos electrónicos. Sosteñen que García Ortiz borrou todas as súas mensaxes o día que se soubo imputado e non só iso, cambiou de terminal unha semana despois, formateouna e nunca entregou o seu primeiro teléfono. Un teléfono, din os axentes, do que García Ortiz dixo, destruíuno. Hoxe García Ortiz tentou negalo coa cabeza na sala. A arestora continúa a sesión esta mesma tarde, xa veremos si o fiscal xeral do Estado sentado no banco dos acusados. Os peritos da UCO deixárono claro. O fiscal xeral borrou todas as mensaxes e chamadas de WhatsApp o día que o Supremo abriu a investigación contra el. No pudimos recuperar los mensajes que habrían sido de interés para la investigación. Confirman que foi un borrado voluntario e que unha semana despois cambiou de teléfono sen devolver o antigo. Me dijo textualmente que lo había destruido. Destruido es una palabra como, que llama la atención. Que lo había destruido fue la palabra. Normalmente los dispositivos los guardamos, los damos. Destruido es una palabra que se empleó.
No disco duro dese terminal estaban rexistradas as chamadas que fixo durante os días nos que se filtrou aos medios o expediente tributario da parella de Díaz Ayuso. Segundo os axentes, García Ortiz tivo un especial interese en conseguir o correo motivo do xuízo. El correo que finalmente termina filtrándose está en poder del fiscal general del Estado desde las 21:59. Conseguiuno a esa hora, pero segundo precisaron, xa antes sabía que existía. Na noite da filtración, os peritos constataron que o fiscal era quen levaba a iniciativa para conseguir eses correos. Lo que sí que vemos en toda esa acción es que el dominio de toda esa acción corresponde al fiscal general del Estado. A defensa sostén que pediu eses mails para elaborar unha nota de prensa. Para as acusacións queríaos para filtralos e utilizalos políticamente contra a presidenta de Madrid. Ás 4 da tarde reanúdase este xuízo no que vai declarar, como dicimos, o fiscal xeral do Estado. Estamos pendentes tamén dos pasos que dan os socialistas despois de escoitar a Leire Díez, coñecida como fontaneira do PSOE, presentándose ante o fiscal Ignacio Estampa como man dereita de Santos Cerdán. Dos audios que coñecemos dedúcese que Díez quería coñecer irregularidades da Policía e da Fiscalía Anticorrupción para frear despois investigacións que lle afectan ao goberno. Leire Díez reuniuse o 7 de maio co fiscal Ignacio Estampa. Na reunión tamén estaba presente o empresario Javier Pérez Dolcet. Mira, eres la mano derecha de Santos Cerdán. Sí. Y Santos Cerdán es el secretario de organización del partido. Sí. Pero soy una mano derecha que nunca va a aparecer en ninguna. Leire Díez segue explicando o seu cometido. Que yo soy la persona que ha puesto el PSOE a ver qué había detrás de todo esto. Por detrás de todo isto refírese, xa o explica o empresario Pérez Dolcet, a policías que falsifiquen informes ou fiscais que oculten probas. E todo isto hai que limpialo, caia quen caia, asegura Dolcet por orde do presidente. Ella ya volvió allí a su casa y dijo, mira, hay todo esto. Y entonces el presidente ya dijo que se limpie todo. Y afortunadamente lo que ha hecho el presidente es, oye, esto se limpia, caiga quien caiga. Uns días despois, Leire Díaz volve falar co fiscal Estampa. Las cosas cambiarán para mejor. Bueno, me alegro que... En muy breve tiempo, además. Leire Díaz está a ser investigada por presuntos delitos de suborno e tráfico de influencias. Dende o PSOE aseguran estar moi tranquilos tras coñecer estes audios. Es que cada uno se puede presentar como le dé la gana, pero lo que queremos, lo he dicho siempre, es saber la verdad de todo esto que hay detrás y nosotros estamos muy tranquilos con este asunto. De momento, engadiu Pachi López, non pensan querelarse contra Leire Díez. Os casos de corrupción tensaron hoxe o debate político no Congreso, que continúa a estas horas. O PP volveu pedirlle a Pedro Sánchez un adianto das eleccións que o presidente rexeitao. Iso sí, apela a Vox para que force uns comicios na Comunidade Valenciana. Levaba poucos minutos de comparecencia e comezaba xa a contenda co PP. Una oposición destructiva abonada al esperpento y también rendida a la ultraderecha. Devolveulle a Feijóo na quenda de réplica. No cuente comigo para nada, señor Sánchez. E así, sen maioría no Congreso, o líder do PP apúntalle un camiño. La responsabilidad de convocar elecciones es suya. Sánchez aféalle que lle pida un adianto das xerais mentres non se convocan na Comunidade Valenciana e por iso apela a Vox. Al señor Abascal que no pacten con la derecha y que vayan los valencianos y valencianas a elecciones. Abascal comprométese a exixir eleccións valencianas. Cando? Un segundo después de que usted disuelva las Cortes y devuelva la voz a los españoles. Este foi tamén o primeiro cara a cara tras a ruptura de Junts, así que as alusións eran obrigadas. A ese espíritu de acuerdo. Menos diplomático o outro partido do goberno, Sumar. Les pedimos que se dejen de juegos. Pero Junts mantense nas súas. Aquesta relació s'ha acabat. És un cínic i un hipòcrita. Cínico e hipócrita, chámalla Sánchez. A relación está acabada, así que Esquerra agarda xa por unha data. ¿La moción de censura para cuándo? Na súa comparecencia, o presidente acusou as comunidades gobernadas polo PP de privatizar os servizos públicos. Ustedes han convertido Madrid en un casino en el que Quirón siempre gana. E o PP tampouco perdeu a oportunidade de botarlle en cara as causas que rodean a Sánchez. ¿Es usted también el presidente de la cloaca? Yo no le voy a amnistiar.
E, entre tanto, o Goberno deu un paso adiante no intento de presentar presupostos. Convoca as comunidades para aprobar o obxectivo de estabilidade e abordar a reforma do financiamento autonómico co concerto catalán como pano de fondo. O acordo do Consello de Política Fiscal e Financeira é necesario antes da votación no Consello de Ministros e despois no Congreso. En Galicia, máis de 200 mulleres levan unha pulseira pro control de maltratadores. Nas últimas horas recibían unha mensaxe de alerta porque se volveron detectar os fallos no seu funcionamento. En Galicia, unhas 247 mulleres dispoñen dunha pulseira antimaltrato. O fallo no sistema Cometa que integra estes dispositivos activou unha comunicación de alerta a todas elas. As víctimas recibiron no seu terminal unha mensaxe de comunicación non disponible e, polo tanto, a caída completa do sistema. Unha caída que máis durou prácticamente todo o día deixando as víctimas en este sentido en unha estación de indefensión. A ministra de Igualdade di que se actuou con urxencia e pide tranquilidade. Ese incidente se ha saldado sin ningún problema realmente grave. Los botones del pánico en todo momento, que son los botones SOS que importan las víctimas, han estado funcionando. Este novo fallo ven sumarse ás incidencias detectadas neste sistema de control pola Fiscalía Xeral do Estado, coincidindo co cambio de empresa na adxudicación do servizo. O Goberno galego pide explicacións. Que mellore o sistema, que implemente un sistema seguro e efectivo para as víctimas, sobre todo porque desde Galicia estamos solicitando ás víctimas que denuncien, que den ese importante paso para denunciar e que confíen precisamente no sistema. Dende a Comisión Europea advierten que van supervisar o funcionamento do sistema de control antimaltrato que conta con fondos comunitarios. Lembren estas imaxes. Son as dos gardas civís de Barbate enfrontándose aos ataques dos narcos. O Parlamento Europeo acusa ao goberno español de ocultar probas na investigación pola morte de varios axentes. É a conclusión da misión de eurodeputados que visitaba a zona o pasado mes de maio. Din que non puideron ver a zodia onde navegaban os axentes e consideran que isto é unha seria obstrucción á transparencia e á investigación. España vai poder trasladar inmigrantes irregulares a outros países. A Unión Europea recoñece que o noso é un dos países con máis presión migratoria. Por iso autoriza derivalos a outros estados da Unión a partir do próximo ano, María. Sí, Bruxelas considera que hai 4 países que están sometidos a unha alta presión migratoria. Estos son España, Italia, Grecia e Chipre. Aos 4 valles permitir que poidan apelar á solidaridade dos veciños e activar o mecanismo así de traslado de inmigrantes a outros países. Unha ferramenta que entrará en vigor o ano que ven. No caso do noso país, de España e de Italia, ademais a Comisión detalla que teñen un desproporcionado número de chegadas e moitas operacións de busca e rescate humanitario nas súas costas. Grazas, María. E de Italia chéganos unha información que está a conmocionar o mundo. A Fiscalía de Milán investiga se cidadáns italianos viaxaron a Bosnia durante a Guerra dos 90 para disparar a persoas asediadas en Sarajevo como entretemento, un mero xogo. Supuestamente pagaban por iso, como se fora unha cacería de fin de semana. Javier Romero. Sí, segundo a persoa que presentou a denuncia, o escritor xornalista Ezio Gavazzeni, existía unha estrutura logística centrada nas fins de semana para estes turistas de guerra. Estes viaxaban desde Italia ata Bosnia para disparar a civis indefensos durante o asedio de Sarajevo. A investigación aperta pola Fiscalía de Milán apunta que entre 1993 e o 95 soldados ricos, italianos, pero tamén españois e de outras nacionalidades participaron nestes chamados safaris humanos pagando por matar. O esquema incluía un tarifario macabro onde as vítimas, especialmente nenos, tiñan un prezo. Agora búscase identificar e xulgar os responsables que terían entre 65 e 80 anos. E España e a China reafirman os seus lazos durante o encontro entre o rei e o presidente chinés. No segundo día desa visita oficial dos reis ao país, a xuntanza celebrábase no Gran Salón do Pobo, reservado para as citas de máis alto nivel. Tras asinar 10 acordos e convenios de cooperación, Filipe VI destacou a relación sólida que hai entre os dous países.
Cúmprese un ano da morte de Antonio Costa, o carniceiro que faleceu a consecuencia da malleira que lle propinaron dous homes cando entraba a traballar aquí ao seu posto da Praza de Abastos de Santiago de Compostela. O vindeiro 26 de xaneiro comezará o xuízo na Audiencia Provincial da Coruña. O xurado popular terá que dirimir se se tratou dun homicidio ou dun asasinato e, sobre todo, se Antonio Costa tivo posibilidade de defenderse. A industria forestal e madeireira galega é líder en España e Alfonso Rueda asegura que aí se manterá a aposta da Xunta en seguir apoiando un sector que fixa poboación e que xera riqueza. O presidente da Xunta visitou as instalacións da madeireira Fins en Santiago, onde traballan máis de 1000 persoas. A factoría está a facer unha aposta importante polas novas tecnoloxías. De feito, xa emprega a intelixencia artificial para detectar defectos de impresión nos tabuleiros que o ollo humano non pode ver. Todo o futuro que se ve aquí, todo o I+D de primeiro nivel e que permite ir pechando cada vez máis o que é un sector fundamental para Galicia. Rueda garante o apoio da Xunta á industria forestal e madeireira. Representa moitísimas das cousas que nos interesa potenciar en Galicia, dende un cultivo ordenado do monte, con todo o que iso supón, de crear riqueza no medio rural, de fixar poboación, de limpeza do monte en canto a prevención de incendios. Desta fábrica saen ao ano 200.000 cociñas, non só para a Península Ibérica, senón tamén para Inglaterra, Francia, Italia e Grecia. O presidente mantivo tamén unha conversa co presidente do Uruguai para interesarse pola situación do contrato co estaleiro galego Cardama que o goberno uruguaio anulou. Alfonso Rueda di que puxo tanto a orxe do prestixio da construción naval en Galicia e que ambos acordaron abrir unha canle de comunicación permanente para seguir os avances do caso. Outro sector productivo clave de Galicia é o eólico. Agarda que o goberno, o Executivo Autonómico agarda que o goberno retire o recurso contra a lei galega que impulsa substituir os parques vellos por outros máis novos e máis eficientes. A consellera de Economía recordalle ao Executivo Central que el mesmo acaba de aprobar unha repotenciación semellante á que pide Galicia. Pois é irresponsable, penso, por parte do goberno de Pedro Sánchez, é unha decisión absolutamente política e que non beneficia para nada a Galicia, non permite abaratar a factura eléctrica dos galegos e non permite modernizar as máquinas e crear un novo modelo eólico na comunidade, que o que estamos loitando, penso que todos os axentes que estamos implicados. En Vigo están preocupados polo estado do encoro de Eiras. A Xunta advirtelle ao Concello que ten que cambiar unhas válvulas deterioradas ou que hai risco de que Vigo quede sen suministro de auga. O Concello responde e culpa a Administración Autonómica. Carlos. Toda esta auga que estaba caendo, iso unha boa nova, terminou de enchelo en Corodeiras, que despois de meses de seca está, e un dato doxe mesmo, o 80% da súa capacidade. Por iso, como se pode ver, está dende hai uns días desaugando o río Itabén. Pero a Xunta alerta de que a auga que está aquí retida podería a medio prazo por non acabar de chegar ao seu destino, basicamente a cidade de Vigo e a súa área metropolitana. Din que os técnicos detectaron aquí na presa unhas deficiencias que poñen en risco o abastecemento de auga potable. Aquí está o problema. Estas son as dúas válvulas da presa, hai 4 en total, que teñen defectos. Unha está rota e oxidada e a outra ten unha fuga. Teñen case 50 anos. A min Augas de Galicia me traslada que hai unha situación moi complicada, situación que froito tamén pois do desleixo que se tivo. A Xunta xestiona a presa dende 2023, pero asegura que ata este ano o Concello de Vigo puxo atrancos para revisar a maquinaria. O Concello négao. Tienen que echar la culpa diciendo que se obstaculiza su trabajo. ¿Quién? Que den los nombres inmediatamente para ir inmediatamente a denunciarlo a los tribunales. Medio Ambiente pide unha reunión urxente co Concello para organizar a reparación das válvulas. O alcalde de Vigo di que unha obra menor, 100.000 euros. ¿Cómo no cambian esas válvulas? ¿Cómo no cambian válvulas que no tienen prácticamente ningún coste? Pues si en 2 días no dan solución, las encarga Quali e las cambiamos nosotros. Que non é un problema, é un problemón. Un problemón froito de moitos anos de non levar a cabo ningún tipo de traballo de mantemento, sobre todo nas válvulas. A presa de Eira suministra o 80% da auga potable de Vigo e tamén a outros municipios, como Redondela, O Porriño ou Cangas.
Os pais de Sandra Peña, a menor que se suicidou en Sevilla despois de ser vítima de acoso escolar, piden unha sanción contundente, exemplar, pro colexio onde estudaba a rapaza. Os dous proxenitores compareceron como testemuñas prexudicadas diante da Fiscalía de Menores de Sevilla, que investiga as circunstancias que rodean ese suicidio. Os pais de Sandra Peña, a alumna de 14 anos do Colexio Concertado de Sevilla, que se quitou a vida despois de sufrir presuntamente acoso escolar, chegaron acompañados polo seu abogado á sede da Fiscalía de Menores de Sevilla para declarar en calidade de testemuñas prexudicadas. Ás portas do edificio, o tío da rapaza e voceiro da familia adiantou que os pais solicitarán unha sanción contundente e exemplar contra o colexio por non actuar a tempo. El hecho de estar aquí también es un poco para que esto no se repita, ¿no? Y la única forma de que se repita es que esa sanción sea contundente y ejemplarizante para que a ningún centro escolar se le vuelva a pasar por la cabeza, ¿no? No atender a una familia cuando le presenta una situación de acoso en el colegio. A Fiscalía de Menores mantén abertos dous expedientes, un sobre a posible implicación nos feitos de 3 compañeiras do colexio e outra que analiza a responsabilidade do centro educativo que non activou o protocolo antiacoso a pesar das denuncias da nai. E a caída dende 15 metros de altura dun bombeiro forestal mobilizou os seus compañeiros en Chantada. Caeu por un desnivel cando limpaba maleza ao bordo dunha estrada. Tiveron que rescatalo cunha corda e unhas poleas. Traballaban nesta zona de Bancais, na beiravía da estrada local entre Chantada e Os Peares. Estaban rozando cando o terreo cedeu e o bombeiro caeu. Precipitouse a unha altura duns 15 metros. Marchou unha parte do terreno onde estaba e había esvarado e caído nunha zona a distinto nivel e había sufrido un pouco na caída. Foron os compañeiros da cuadrilla os primeiros en atendelo e xa viron que non podían sacalo. Na zona hai unha forte pendente con socalcos e o terreo estaba húmido e esvaradío. O que fixemos é baixar unha camilla de rescate e mediante unha corda que nos valeu de aseguramento izado, pois o sacamos hacia a carretera onde xa foi estabilizado mellor. Fixeron falta todas as mans, as dos compañeiros, os 5 bombeiros desprazados e a Garda Civil. O ferido tiña múltiples contusións. Pararon os árboles, entonces o golpe foi nunha pequena distancia, pero sí que dixo que levaron un golpe contra o matorral, entonces case seguro que caeu de cabeza. O home trasladaron ao hospital e tras pasar unhas horas en observación foi dado de alta. Santiago espertaba conmocionada hai hoxe xusto un ano. Antonio Costa, un coñecido carniceiro da Praza de Abastos, morría a consecuencia dunha malleira. A familia xa conta os días pro inicio do xuízo contra os acusados do crime, Nuria. Sí, un xuízo que comezará en algo máis de 2 meses, o 26 de xaneiro na Audiencia Provincial da Coruña. No banco dos acusados, Kevin Martín Guillén e Carlos Eduardo Yépez, pros que a Fiscalía pide 16 anos de prisión por un delito de homicidio, unha pena que se leva ata os 20 no caso da acusación particular. Será un xurado popular o que dirimirá se se tratou dun homicidio ou dun asasinato e, sobre todo, determinará se Antonio Costa tivo ou non posibilidade de defenderse. Lembramos que os feitos aconteceron nesa madrugada do 12 de novembro de hai xusto un ano, cando Antonio Costa, este carniceiro, se dirixía ao seu posto de traballo aquí na Praza de Abastos de Santiago de Compostela. Foi un suceso que causou unha profunda conmoción en toda a cidade, sobre todo aquí entre os compañeiros do carniceiro falecido. Homicidio para a Fiscalía, asasinato para a acusación. Asesinato por unha alevosía sobrevenida e incluso entendemos que tamén existe a característica de ensañamiento. É un delito de lesión segundo a defensa dos dous acusados, dous mozos de orixe venezolana que están en prisión dende aquela desgracia da madrugada. Kevin Martín Guillén e Carlos Eduardo Yépez enfrontanse a unha pena de 16 anos polo último crime que conmocionou Compostela. O mercado perde un valor importante, un atractivo importante, porque comprar carne podes comprar en calquer sitio, pero a carne dun artesano como él, non. Mi padre era unha persona que iba todas as mañanas temprano a la plaza porque era su vida. Pero que pasou logo aquel 12 de novembro de 2024? O testemunho con máis valor no que se apoia o fiscal é o do garda de seguridade da praza, que tamén resultou ferido cando quixo axudar a vítima.
Segundo o seu relato, Muñiz encarouse cos seus agresores fora do recinto, pero a pelexa endureceuse dentro, onde forcexaron. O carniceiro colleu un cepillo con pau, supostamente para se defender, pero todo virou na súa contra. Carlos Yepez golpeouno con forza e tirou no chan. Cando tiña inmobilizado o seu compañeiro, Kevin Guillén, deulle alo menos 2 golpes coa barra de ferro do cepillo de limpeza. Puideron ser definitivos. Segundo contou o vixiante, escoitou que Carlos Yepez dicía matástelo. Colleron a este home, ademais, dunha forma absolutamente salvaxe. Foi necesaria a acción de un para que o outro tamén a levase a cabo. A autopsia confirmaría despois que Antonio Costa morreu dunha lesión no cráneo e outra no cerebro. O xuízo comezará o 26 de xaneiro, 1 ano, 2 meses e 14 días despois do crime. E así, coitelo en man, tapado con pasamontañas, entraba un home nunha gasolineira de Cádiz. Ameazou o traballador e conseguiu facerse coa recadación que había na caixa. Despois fuxiu, pero non tivo moita sorte. Só pasaron 4 días do atraco e xa está detido. Na China, un corremento de terras fixo colapsar unha ponte inaugurada hai apenas 6 meses no sur do país. Este era o momento en que se derrubaba unha parte da ponte de máis de 700 metros de lonxitude. Formaba parte da estrada nacional que une o centro da China co Tíbet. Non houbo vítimas, grazas a que estaba pechada ao tráfico dende a véspera cando detectaran fendas na ladeira da montaña. Parece Laponia, pero é Vila de Cruces. A radiación solar está ao máximo da súa potencia e o resultado é este: auroras boreais en lugares insólitos de toda Europa e dos Estados Unidos. Atención, porque o espectáculo pode volver a repetirse nas próximas horas. Nun minuto ímolo ver con detalle, porque antes temos outras moitas cousas que contarlles. E é que primeiro foron o vento forte e o temporal no mar, agora é unha chuvia moi abundante a que está deixando a borrasca Claudia sobre toda Galicia, especialmente na franxa atlántica. En Santa Comba van xa máis de 180 litros por metro cadado caídos e esa cifra pode quedarse moi curta porque segue caendo con intensidade e mesmo hai ríos en risco de rebordamento. Demetrio. Sí, volve a chover con moitísima forza. Denos unha pequena tregua ao redor das 2 da tarde, pero agora, como se pode comprobar, volve a caer a faino de xeito intenso. Dicías moi ben que esa preocupación agora trasladase aos ríos, despois de que se desactivara ese aviso laranxa en maior parte da nosa costa, quedando tan solo nesta zona na que nos topamos da Costa da Morte. Preocupan ríos como este, o río Castro, que xa desbordou en puntos como este no que nos atopamos, salindo do seu cauce habitual. Os outros 2 ríos que preocupan son o Ildefonso na zona de Vigo e tamén o Cadaleiro na zona de Redondela. Son os ríos que agora mesmo preocupan precisamente por as enchentes, por a cantidade de agua que leva caído ao longo de toda esta xornada, da madrugada pasada e da tarde. Continúan activos eses avisos amarelos por as chuvias intensas que continuarán ao longo desta xornada. Moita precaución se pide a todas aquelas persoas que vayan coller os coches e viaxar ao longo das próximas horas. Unha chuvia incesante e por momentos moi copiosa deixa en Santa Comba unha nova marca, o lugar con máis precipitación acumulada de Galicia. Xa van, no que vai de día, máis de 100 litros por metro cadrado e se sumamos o de onte van 190. Onde máis se nota é no caudal dos Xallas. Sabedes que polo lateral xa desbordou e nada, por iso vamos a cortar agora a ponte esta para que non pase ninguén, porque claro, pode ser un perigo. Igual hai 40, 50 centímetros de auga aí, porque non pasen coches. Juan e Andy, de Protección Civil, están especialmente vigilantes da enchente. Tamén aquí, na playa fluvial de Esmorode, producíanse os primeiros asolagamentos. E en varios puntos do concello, o vento obrigounos a retirar árbores caídas. A verdade é que esta noite notouse moitísimo aire, moitísima chuvia, e así estamos agora. Para parar non para. Creo que der un pause tamén é mal así todo o día. Pero xa estamos acostumbrados. É unha zona onde adoita chover moito, pero había xa 2 anos que os ríos non alcanzaban os niveis de hoxe.
As fortes chuvias e ventos provocaron máis dun cento de incidencias en toda Galicia, principalmente nas provincias da Coruña e de Pontevedra, por onde pasou o máis forte desta borrasca. As principais incidencias que se rexistraron foron anegamentos en edificios, en garaxes e tamén algunha que outra árbore caída que provocou problemas no tráfico. Aquí, en Vila García de Arousa, nesta rúa céntrica de Clara Campoamor, como é habitual, anegouse outra vez a rúa, que está aínda en obras e é previsible que se estrene este venres, pero como ven, agora xa se pode transitar con normalidade. Tratando de conter a auga, pasaron a noite en Vila García. A chuvia intensa e a preamar combináronse para rebordar desaugues e anegar varias estradas e rúas do centro. Cando cadra pleamar, chove como choveu onte, pois son problemas típicos. Caeron ata 56 litros por metro cadrado, o que provocou eses anegamentos puntuais. Se inundaba, inundouse sempre. Por sorte, sen danos. Tamén houbo anegamentos en Vigo, así estaba esta mañá a contorna de Balaídos. Ademais das inundacións, a caída de árbores, postes e tendido eléctrico concentrou outra boa parte das intervencións dos servizos de emerxencias. En Moaña houbo que talar un olmo que caera no Parque do Casal. Fendeu pola copa xusto cando paraba debaixo un taxi con pasaxeiros a bordo. Non houbo feridos, pero din que foi polos pelos. A rama que entrou como un misil hacia dentro e quedoulle literalmente en riba do ombro. Hasta lle enganchou así pola capucha, o sea, foi de película. Na Coruña, as incidencias concentráronse na costa, sobre todo no oeste en aviso laranxa e suroeste en aviso amarelo por auga e vento. Na zona segue a vixilancia por risco de desbordamento no río Castro, aínda que a situación mellorou esta mañá. Tamén están baixo observación os caudais dos ríos Cabeiro, Eifonso e Miñor. Dende emerxencias lembran que hai que evitar o acceso a zonas inundadas e extremar a precaución na circulación, porque podemos atopar obxectos ou vexetación na estrada. As luces de Nadal empezan a prenderse en cidades de todo o mundo. Os escaparates vístense de Nadal tamén. E seguro que moitas casas xa pensan en sacarlle o po á árbore que leva un ano guardada no rocho. Pois pros que queiran renovar un pouquiño esa decoración, nuns minutos vemos que tendencias mandan. Navegar por internet a alta velocidade mentre se viaxa en avión vai deixar de ser un luxo. A partir do ano que ven, Iberia, por exemplo, ofrecerá este servizo grazas a un contrato coa compañía de satélites de Elon Musk. E promete que vai ser de balde para todos os pasaxeiros. Non sabemos estar desconectados. O teléfono é algo así como un apéndice do noso propio corpo. Por iso a desconexión obrigatoria durante as horas de voo é para moitos un momento zen. A mí realmente me parece unha desconexión total. E é que aínda que algunhas compañías ofertan internet nos seus avións, a hora da verdade é unha quimera. Prácticamente sirve para actualizarse un pouco no WhatsApp, pouco máis. É como se non lo tuvieran porque non funciona bien. Isto vai cambiar en breve. Algúnas aerolíneas, entre elas Iberia, xa anunciaron internet de alta velocidade e de balde a todos os pasaxeiros para o ano que ven. Sería máis ameno o viaxe. Actualmente a velocidade que temos é aproximadamente 0,1 megabit por segundo e isto ofrece 450 megabits por segundo, que é moitísimo máis. Pero para repartir entre todos os usuarios do avión. Non é unha conexión de fibra óptica como a que temos na nosa casa se vivimos nunha cidade e temos fibra. Simplemente por manter un contacto ca familia cando estás nun viaxe e demais, para que sepan que estás ben. Starlink, a compañía de satélites propiedade do multimillonario Elon Musk, é quen o vai facer posible. Starlink está avanzando moitísimo na instalación dunha rede potentísima e moi condensada, moi extensa de satélites de baixa órbita. Satélites non xeoestacionarios que voan simultaneamente ao redor de todo o planeta e que garanten cobertura en zonas remotas mesmo por riba das nubes. Galicia estáse convertendo nunha referencia na produción de aceite de calidade centrado nas comarcas do Ribeiro e de Valdeorras, na zona de Quiroga, no Val das Ermidas, no Bolo e na Estrada. Xa se recuperaron 11 variedades autóctonas e hai outras 8 en estudo. E se tiñan vostedes algunha dúbida sobre que mellor, que é o mellor, cal é o mellor aceite para mercar, pois o tipo de solo fai que o aceite galego teña un sabor máis potente, tamén un aroma herbal moi característico pola recolección en verde das olivas e a acidez é moi baixa.
Nas zonas produtoras empeza agora o vareo das oliveiras. Recollen o froito para que o aceite estea listo antes de que remate o ano. Nesta media hectárea de terreo no concello de Cenlle traballan dende ben cedo no vareo das oliveiras. Fano de a pouco e con agarimo. Como can encima da lona hai que andar sempre salteando, con cuidadiño, vamos facendo por zonas, vanse recollendo. É un traballo, bueno, como os de antes, de faelo a mau. O proxecto de colleita propia de Aceites Abril comezou hai máis de 10 anos. En este tempo foi sumando terreos e novos agricultores. Son xa máis dun 100 en 11 comarcas galegas. Elaboran aceite de oliva virxe extra procedente de oliveiras cultivadas en Galicia. No momento da floración, nalgúnas zonas, pois castigou un pouquiño a chuvia e o vento, o que restou un pouquiño de productividade en algunha zona. E logo a seca tamén no período estival foi bastante acusada. E a xente que tuvo a posibilidade de ir regando as súas oliveiras pois ten mellores resultados e bueno, a verdade é que en general estamos contentos ca colleita que vai haber. Unha colleita propia que este ano calculan chegará aos 50.000 kilos de oliva que recollerán durante todo o mes de novembro. Din que tanto nutricional como fitosanitariamente as condicións da colleita son óptimas, polo que agardan poder elaborar un aceite de máxima calidade. En canto se recollen as aceitunas, pois xa levamos para almazara en Aceites Abril, eli a molturamos e o antes posible para que esa aceituna pois non perda ningún tipo de calidade. A colleita permitirá sacar ao mercado unhas 12.000 botellas de medio litro de aceite de oliva virxe extra 100% galego, que xa se poderá probar antes de fin de ano. Sanidade confía no diálogo cos sindicatos para evitar a folga que hai convocada en primaria para o día 26. Di que as medidas propostas son un punto de partida para esa negociación co obxectivo de garantir a asistencia nun contexto de falta de profesionais e asegura que non hai ningún punto inamovible. Negociaremos todas as medidas de atención primaria que haxa que negociar, co fin de garantir, insisto, asistencia ante a previsión que temos de chegar a ano 2029 cun déficit de 244 médicos de familia. Entendemos que cando unha parte está disposta a negociar, a outra tamén ten o deber moral de facelo. E a partir do próximo curso imos ter en Galicia un novo grau de enfermería na Facultade de Ciencias da Saúde da Universidade de Abanca. Estará na Coruña, no campus del Viña, e contará coa colaboración de H&M Hospitais. Teñen previsto incorporar en cursos próximos graus de fisioterapia médica e deportiva e tamén de biomedicina. Apostamos por una formación que vaya acompañando al estudiante a través de todo su proceso. Y eso lo tenemos como parte del propio modelo que tiene los hospitales H&M que además tienen experiencia en ello, ¿no? Atención a isto, as persoas vacinadas do herpes zóster teñen menos incidencia de demencia, iso é o que di un estudio que se acaba de publicar. Dende o ano 2023 está incorporada nos Sergas a vacina do herpes zóster, unha doenza que pode chegar a aparecer o 90% da poboación, a que tivo durante a súa infancia o virus da variola. El virus no se elimina, queda acantonado en la médula espinal. Más adelante en la vida se puede manifestar y se manifiesta como herpes zóster. Reactívase cando hai unha baixada de defensas. Viaxa polos nervios e chega á pele en forma de vesículas. Produce proído e moita dor e pode aparecer en calquera parte, mesmo preto dos ollos, onde as consecuencias poden ser irreversibles. Malia co frío pode debilitar o sistema inmunolóxico, non hai relación entre o inverno e o aumento do zóster. Non hai ningún estudio que demuestre que el aumento en invierno é maior. A incidencia do zóster é maior pola prevalencia de enfermidades como o cancro e, sobre todo, porque vivimos máis anos. Por iso a vacina está especialmente indicada para os maiores de 65. Un estudo recente comparou durante 5 anos as persoas que estaban vacinadas fronte ás que non para observar o desenvolvemento da demencia e os resultados foron impresionantes. Se objetiva que hay un 32% de reducción de aparición de demencia entre las personas que se vacunaron frente al herpes zóster. A eficacia destas vacinas está ao redor do 98% e poden evitar consecuencias neurálxicas posteriores de non tratarse ben a enfermidade.
O Nadal notase nas rúas, nas tendas, nos produtos típicos que enchen os estantes dos supermercados, así que non podía faltar outro clásico, o anuncio da lotaría. Mira, qué suerte. ¿Cuánto? 20 euros. Hombre. Pero si solo el marco vale... Nesta ocasión, lévanos de atopan un décimo enmarcado de hai 30 anos. Con esta campaña queren lembrar que o valor do sorteo vai moito máis aló dos cartos. Porque alguien enmarcaría un décimo. Bueno, la gente guarda cosas más raras, ¿eh? Mi madre todavía tiene mi primer diente. Son historias que emocionan, como cada adorno que colocamos na casa. A decoración de Nadal mantén elementos clásicos, pero cada ano incorpóranse novas propostas, Mar. Seguro que algún está xa sacando as caixas cos adornos na casa, pero no Nadal, como en todo, tamén hai modas. Este ano volve con forza o nacemento tradicional o máis moderno e o Papá Noel non debe faltar se quere marcar tendencia. As cores da decoración deben ser o verde e o vermello. Non se leva para nada o espumillón, din os estilistas. Como estamos en Vigo, a cidade do Nadal por excelencia, hai un adorno especial que piden sobre todo os turistas, pero tamén os veciños daqui da cidade. A bola Vigo. Feliz Navidad. Durante décadas o Belén foi o centro e as bolas vermellas marcaban o estilo dunha época. Está todo muy cambiado. Yo recuerdo lo que hacíamos con mi madre, somos 5 hermanos y hacíamos nosotros incluso adornos y teníamos pues un montón de animalitos con sus nidos, los pajaritos y tal, tipo algodón, eso ya no existe. Lo que veo es mucho animalito, mucho duende, cosa que antes nada, era el típico, las bolas roja, verde, blanca y punto y pelota, nada más. Hay variedad tremenda. Co paso dos anos chegaron as árbores sintéticas e as luces intermitentes. E destas que se podían cambiar, ahora xa non, ahora son LED, todas. Ouro e prata foron durante un tempo os protagonistas e aínda hoxe seguen a selo para moitos. Miña nai usa plateado, eso é un poquinho por gustos. Porque o Nadal é cada vez máis personalizado. Si quieres representar un hogar, tiene que ser cálido, acogedor, tiene que ser que te sientas en casa. Y entonces volvemos a las tendencias más tradicionales. Que agora sí que hai como un estilo máis predeterminado, porque antes sí que, ou polo menos na miña casa, era eu collía un adorno, eu poñía calquera cousa sin ton ni son. Somos un pouco máis minimalistas todos. Se van los colores beige, neutros. Antes éramos un pouco máis coloridos. O Nadal cambiou, sí, pero o que nunca cambia é a ilusión coa que seguimos decorando cada recuncho. O mellor algúns de vostedes tiveron a sorte de velas, algunhas das auroras boreais que esta noite se observaron en moitos puntos do hemisferio norte. E a que debido? Pois a que esta semana o Sol está registrando un pico de actividade. A superficie da estrela libera o que coñecemos como lumarada, excepción ou vento solar, tamén se chama así, que son partículas cargadas eléctricamente que se desprenden da capa máis externa do Sol. Ao porse en contacto cos gases da nosa atmosfera, provocan luces distintas, con distinta cor e con distinta intensidade. Ese período de máxima actividade na superficie deixaba esta noite imaxes así, como as de Almería ou lugares onde é moi raro velas como aquí en Galicia. Un insomne afeccionado a mirar o ceo tivo a sorte de retratalas pois en Vila de Cruces foi. Se son dos que nunca viron unha aurora boreal, ollo porque teñen unha magnífica oportunidade para facelo esta tarde noite. Fantásticas imaxes e imaxes fantásticas tamén as que poden ver nas nosas cámaras, xa saben, conectando na web da CRTVG, e aquí teñen Fisterra falando de precipitación e de malamar, aínda aviso amarelo nese litoral, e pola outra banda, pois miramos para Sanxenxo, falamos tamén de precipitación e de malamar que nos vai a acompañar, sobre todo nas Rías Baixas. Temos que falarlles desa precipitación que vai continuar mantendo en aviso amarelo boa parte da comunidade, como ven, a parte máis complicada, onde van
seguir a acumular precipitacións que xa está prácticamente neses 200 litros por metro cadrado dende que Claudia comezou a afectarnos e na parte máis oeste da provincia da Coruña, na área do Barbanza. Pero o interior da provincia da Coruña, provincia de Pontevedra e boa parte da provincia de Ourense fala tamén de precipitacións importantes. Esta tarde será cando lles toque esa parte máis interior e esa masa de precipitación estenderase por toda a comunidade. Todo acompañado no macizo ourensán por eses refachos de 80 km por hora. As temperaturas, lixeiro descenso. Falamos máis, se lles parece, en canto rematen os deportes. O Land Rover segue triunfando na súa nova emisión diaria de luns a xoves. Onte marcou un 13,2% de cota de pantalla. O programa conducido por Roberto Vilar congregou 196.000 espectadores únicos e superou en Galicia programas das televisións nacionais. O convidado deste martes foi o actor Maxi Iglesias. Non os esquezan, esta noite teñen outra entrega do Land Rover Show a partir das 10 menos cuarto. Te lo digo públicamente, yo no sé, pero yo de repente sentí que Atendan a esas hipnóticas imaxes porque pertencen a un museo de arte inmersiva que abriu hai pouco na cidade de Kioto, no Xapón. Como poden ver, non se trata só de contemplar unha mostra, senón de somerxerse nela, utilizando varios sentidos e non só a vista. Os espectadores modifican os obxectos, as imaxes e os sons a medida que interactúan con eles. Todo o contrario, vaya o indicado nun museo tradicional. Aquí é imprescindible tocar, saltar, mesmo arrastrarse polo chan. Ata mañá.